Imos a inserir agora un archivo de Flash que ofrecen moitas posibilidades educativas. Ben, pois creamos o contido. Vamos crear agora unha historia para variar. Se fixera unha páxina web, pois sería o mesmo. Insertar un Flash. Colocaría tamén un lugar. Un Flash. Poner o texto. Vamos por tamén centrado. O primeiro que teño que subir é o Flash como archivo adxunto. O Flash hai nos que subir como archivo adxunto. Localizo onde teño Flash, o archivo de Flash. Está no escritorio. Eu teño aquí na carpeta esta. Os Flash son arquivos que acaban sempre. Aquí tenemos ESVF, vale? Vamos a subir este da polinización, WF, damos a soltar, vale. Saco da lista para que non aparezca listado na nova, para que non se vexa. Copio a súa dirección, esta é a dirección do Flash, con control C, o botón dereita copiar, como vexades, e os flashes insertanse aquí, no mesmo lugar que se insertaban os vídeos. Copio a dirección aí, pego-a, mellor dito, e xa metería que aparecer aquí o Flash. Insertar, aquí estaría o Flash, como antes, pois tamén o podo facer máis grande, pero tirando dunha esquina ou máis pequeno. Daríamoslle a guardar, e así era como se vería o Flash.